A policía local de Rianxo sancionou a cinco persoas por non levar mascarilla. Por outra banda, os asentes iniciaron os unha campaña especial de vigilancia de exceso de velocidade e control de alcohol e drogas ao volante. A policía local de Rianxo sancionou a cinco persoas por non usar a máscara obrigatoria, unhas multas que se marcaron dentro da serie de actuacións preventivas de vigilancia e control realizadas en establecementos hostaleiros en praias e no mercadillo. Estas non foron as únicas infraccións administrativas que foron instruídas polos municipais, debido a que foron elaborados dous atestados por delitos contra a seguridade viaria por carencia ou perda de vixencia do carné de conducir. En total, a policía detetou 17 das devanditas infraccións, 4 das cales foron por conducir baixos efectos de alcohol e drogas, dúas por conducción temeraria, dez por carecer de seguro obrigatorio ou ter caducada ITV, así como unha por irregularidades no permiso. Ademais, a policía local de Rianxo iniciou hoxe, en colaboración coa Dirección Xeral de Tráfico, unha campaña especial de vigilancia de exceso de velocidade e control de alcohol e drogas ao volante. Para iso, os municipais dispoñen dun vehículo cedido equipado cos medios técnicos necesarios para prestar o servizo.